A Rúa Cruz Vermella enchíase hoxe de literatura de múltiples xéneros e formatos para celebrar o Día do Libro. A mañá comezaba soleada e con moitos interesados en achegarse a comprar. Ademais, rapaces de varios colexios tiveron actividades na propia feira. Durante 2 semanas hubo unha compañía de teatro que estuvo indo por os centros de Ourense facendo obradoiros explicando que é o libro, que é o Día del Libro, por que se celebra o Día do Libro, a importancia do libro e da lectura, e todo isto finaliza hoxe con máis ou menos 150 rapaces que virán aquí a visitar as carpas dos libreiros e despois tendrán unha actuación de Paco Bacolas, que é un espectáculo musical para estes 150 nenos que fixeron os obradoiros. Pedímoslles a algúns dos visitantes e expositores que nos fixeran algunhas recomendacións de libros imprescindibles ou que os marcaran, porque precisamente diso vai esta efeméride, de animar a todo mundo a achegarse á lectura. A mí o libro que me marcou, creo que é un clásico e que se debe ler, porque además é unha obra moi sencilliña, moi curtiña, pero que é impresionante, que é de García Márquez, que é Relatos de un náufrago. El de Maus y Persépolis, que son clásicos. Maus es premio Pulitzer, es una pasada. En los cómics, yo no era muy de cómics, pero hay auténticas maravillas. Ahora acaba de salir De la carretera, que es una pasada también. El libro es fantástico y las ilustraciones son increíbles. El caso final de Pérez Reverte está muy bien, es entretenido. La intriga, no sé, no sabes hasta el final quién va a ser despista bastante, no sabes quién va a ser el culpable. Por outra parte, tamén houbo un pequeno acto institucional ao que acudiu o novo conselleiro de Cultura, así como a presidenta da Deputación. O sector do libro move, e o sector cultural move máis do 3% do Produto Interior Bruto en Galicia, xenera máis de 3,6% dos postos de emprego en Galicia, e creo que ademais temos que seguir potenciando ese eido, sobre todo co efecto multiplicador que temos entre dúas institucións e administracións como é a Xunta e a Deputación. Benvido, conselleiro, benvido, amigo, un placer que estés con nós nun día tan sinalado como o Día do Libro aquí en Ourense, e polo tanto, desexarche, sabes que no personal se tero por logrado, pero tamén sobre todo no profesional, os maiores acertos e brindarche a provincia de Ourense, a colaboración da Diputación nesta labor tan importante como é a cultura, a lingua, a xuventude, que sei que seguro que vamos a sacar adiante moitos proxectos para a provincia. Como dixo Javier Salazar, ler é viaxar sen moverte do sitio.